Memoria e Cinema, que vai pasar por aquí a falar con nós do seu proxecto. Eu xa os coñecía, porque eu andiven enleado co tema do Chanfaina Lab. Preséntese usted, caballero. Hola, que tal? Bueno, eu son Bruno, estou en Memoria e Cinema. Si queres, Si no, perfecto. Eso, son Bruno, estou en Memoria e Cinema. Memoria e Cinema é un colectivo Deixa preguntar. que xa estou acostumado. É un colectivo no que tratamos a memoria, tanto a memoria histórica, que foi un pouco a orixe do proxecto, como a memoria en moitos sentidos, a familiar e outros tipos de memoria, a local, a través do cine, pero un pouco en contacto con outras artes tamén. É iso que facemos. Estamos metendo ahora, estamos contraprogramando con audio bastante alto. Estamos entrando seguramente de fondo, entón que proxectos tedes abertos agora mesmo, aparte da vosa participación do Chanfaina, que falaremos despois del? Que proxectos tedes abertos agora mesmo? Temos a participación do Chanfaina, que agora mesmo é no que estamos máis centradas e centrados. Temos outro proxecto máis pequeniño, que ainda non podemos dicir moito, sobre todo porque ainda non sabemos moito por onde vai ir. Despois, a marxe destas dúas curtas, que son curtas as dúas, como colectivo estamos facendo traballo tanto en educación, por exemplo, comunidade didáctica, coas curtas que xa temos feitas para levar a centros, como tamén Coral e eu estamos dando clase na MICE, nun proxecto que se chama MICE Escola, do Museo do Pobo Galego. Eu acabo de estrenar a miña película, Os Patos en Branco. Fran e Coral van presentar hoxe un work in progress da súa película Da túa man para a miña. Facemos moitas cousas, algunhas con nome do colectivo e outras sen o nome do colectivo, pero somos a xente do colectivo, así que, bueno, estamos un pouco aí a tope con moita cousa. Cantas persoas conforman Memoria e Cinema? Somos un núcleo duro de 4 persoas que estamos traballando aí a tope, Laura Piñeiro, Coral Piñeiro, Fran Rodríguez e eu. Despois temos tamén a Bea Villar e a Maite Martínez, que están facendo tamén labores de produción, sobre todo, que nos botan unha man en moitas cousas e que, bueno, son parte do colectivo tamén. Que supón para vos ter presenza nesta feira do Culturgal, aparte de un gran esforzo económico? Un tremendo esforzo económico, para o cal fixemos un pouco de merchandising tamén para ver se nos recuperamos da paliza económica. Pero sobre todo un pouco un escaparate, non tanto como para facer publicidade así en abstracto, senón para darnos a coñecer con outra xente que creemos que fai cousas semellantes ás que nos facemos ou coas que nos podemos retroalimentar, tanto vos como profesorado que veu moito xa, e sobre todo onte, que era venres, como outra xente do audiovisual, como outra xente de outras disciplinas artísticas que nos interesan moito tamén para tecer aí un pouco de rede, facer cousas diferentes, como toda a xente que nos poida estar vendo que queira traballar con nós encantados e encantadas de mirar proxectos diferentes e facer cousas novas. Cantas longas, cantas curtas tedes xa no voso haber? Canto é ese arquivo que tedes xa de Memoria e Cinema? De cantas pezas estamos falando? De Memoria e Cinema, asinado por Memoria e Cinema, temos dúas feitas, que son Dores e Marivina Pel da Memoria, unha sobre os campos de concentración de Franco en Galicia e outra sobre Mariví Villaverde, a filla dun que foi alcalde republicano de Vila García de Arousa. Pero como colectivo, entre todas e todos, sumamos tamén pois Os Espazos en Branco como longa, Da túa man para a miña, que está ainda en produción, menudo musicón teño aquí. E seguro que me queda algunha. É que iso, ao ser un colectivo, temos algunhas que están asinadas por o propio colectivo, pero en xeral tamén tedes pezas propias. Claro, que como colectivo tamén as explotamos porque xeralmente moitas teñen que ver con memoria tamén, porque ao final como xeración estamos tratando moito iso, tanto a memoria familiar como a local, os territorios nos que estamos, é importante para nós, entón estamos tratando iso. Estános metendo, non sei se vos está entrando no directo as persoas que estades vendo isto agora, pero estános metendo un show de malabares con unha música altísima aquí diante do noso posto, entón claro, pues estamos un pouco castigados. No gustaría poder dicir cal é a sinfonía que está soando para quedar de culto, por favor. Pero que non o sei. Vale. Pues non nos poñemos a gafa de pasta e non sabemos cal está sonando, pero é famosa, é coñecida. É típica, sí, un clasicazo. Non podemos poñérbola porque me parece que isto ten cancelación de entón medio cancela o programa, vai aí traballando. Están facendo traballar o meu programa. Eu escoitar escoito menos auriculares. A futuro, a vista futura, que tedes plantexado os próximos 6 meses? Pois os próximos 6 meses non sei así en concretísimo, pero así no futuro próximo estamos experimentando moito, porque ao final, como a quen día acabamos de comezar nisto,
Queremos ver un pouco cal é a dimensión que podemos coller e cales son os nosos límites. Queremos entrar a colaborar con moita xente, tanto desde a produción como desde a nosa mirada artística, e despois tamén favorecer encontros con diferentes disciplinas e con diferentes círculos, tanto culturais como non, que nos poidan interesar. Temos pensado empezar a funcionar tamén coa Fundación Eugenio Granel en Santiago, e poder facer aí uns encontros con xente para ver, bueno, que opina a xente tanto audiovisual como de fora, facer ao mellor un ciclo de podcast, tiñamos pensado, temos moitas ideas. A cousa é a ver que se O atopamos... ciclo de podcast, sabedes que temos a comunidade de Pod Galego inserida na Codega, entón, pois, non dubidedes en chamar, porque podemos contactar a todas as socias, a todas as persoas asociadas e facerles chegar a vosa proposta a quen máis se conveña, claro. Pois sería genial, claro. Mais, tedes canle de YouTube? Canle de YouTube. Agora pillasme un pouco... Ou Vimeo tamén é audiovisual, ainda que non é Vimeo creo tan... que sí que temos. Pero tedela pública ou privada? Ten que ser pública, porque eu creo que temos un tráiler por aí subido en Vimeo. E YouTube eu creo que non temos. Temos sobre todo Twitter, bueno, como se chame agora, Instagram, máis Facebook. Iso fixísimo. E o resto debemos de ter, se algo temos seguro. Pois eu penso que sí, que tedes un... Eu vin por aí unha canle de YouTube. Xa sabes ti máis que a mí. Dende aquí, como presidente da Asociación Cultural Obradoiro Digital Galego e presentador deste directo, convídovos a que vaiades a nosa web, obradoirodigitalgalego.gal, indexedes, que é de balde, indexedes a vosa canle de YouTube con todas as vosas redes sociais para que se replique no noso bot, que temos un bot programado en Xe. Cada vez que subades aí un tráiler ou un rollo, sempre que estea en galego, obviamente, claro, titulado e lexendado en galego, pois replique un chío e diga Memoria Cinema, ven de subir un vídeo, podedelo ver aquí, e pon unha ligazón ao voso vídeo na vosa canle de YouTube. Xa levamos un folleto, xa... Animarvos a iso, e moitas grazas por pasar. Grazas a vos, e perdón que estaba aí medio despistado, que casi non me entero. Nada, moitísimas grazas.